Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Euvicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Se queres que os ratos non volvan, dalle o mellor cebo. Cebo Premium. É tan saboroso que non se cansan de comer. É moi superior ao resto de raticidas do mercado. Nova gama, máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Cebo Premium. E non volven. Elimínaos se ti queres, distribuído por Soaga. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O inicio do ciclo do viñedo está próximo. Aínda non é de xeito xeralizado, pero nalgunhas viñas xa se poden apreciar os primeiros signos da brotación. Neste adianto, as altas temperaturas dos últimos días están a xogar un importante papel. Agora os viticultores aproveitan os últimos momentos para facer as tarefas previas. Este momento que se está poñendo é plantando a cepa. É o momento da plantación. Están vindo a buscar humus de lombriz, cepas de albariño, de tinto, para a plantación e abonados para a plantación. Tamén o que están é empezando a abonar as viñas, co cual se está empezando a vender abono para as viñas, tanto orgánico como mineral, é o que se está vendendo neste momento, que o agricultor está demandando. Aquí vendemos cepas de albariño, vendemos cepas certificadas, vendemos abonos, humus de lombriz, todo o que é para a plantación da cepa. No establecemento de Agrogrande en Vilanova de Arousa, os agricultores poderán atopar un produto innovador. Trátase dun produto ecolóxico que ven substituir os abonos que se usan na actualidade. É unha novedade que son microorganismos que non é un abono, é un produto para botar por encima do suelo sin enterrar, son organismos naturales que vai sustituir a todo tipo de abonos. Usando este produto que é francés, os microorganismos non botaríamos ningún abono á viña. O produto vai compostar o suelo, vai desbloquear o suelo e vai facer que a viña teña a súa disposición todos os elementos que hai no suelo, todo tipo de abono, co cual evitaríamos a lisiviacións dos abonos aos manantiales, é totalmente ecológico, está registrado en ecológico, podes usar tanto en hortícola como en viña, e isto evitaría todos os abonos que se botan á viña, co cual a produción vai ser un poquinho mellor, vai coller máis azúcares, vai ser máis resistente a enfermedades, son unha das ventaxas que ten o produto. Aínda que algo novidoso está a ter unha boa aceptación entre os viticultores. Ademais de ser respectuoso co medio ambiente, permite unha aplicación moito máis rápida que os abonos tradicionais. En España estás usando algo en Cataluña,
En Galicia empezamos este ano a traballalo, en Francia levase 30 anos traballando con el. Este ano en Galicia empezamos a traballalo, en viña empezase ahora a usar, tanto en plantación como en cepas xa plantadas. En horticultura xa tamén empezamos este ano, en un mes e medio que levamos usando, xa estamos vendo resultados positivos con respecto aos abonos tradicionales. Todo o mundo se está animando a probalo porque é un produto que económicamente non é moi caro, evítache moito traballo porque a dosis veñen sendo 200 kilos por hectárea, co cual acabarías moi rápido de abonar, cos abonos tradicionales tens que botar moito máis, e a xente quere probalo, todo o mundo está probando, o que aconsellamos é a probar sempre en pequenas parcelas para que vayan vendo os resultados, e sobre todo naquelas parcelas onde máis problemas teñen, que é onde mellor se ve o resultado. A tendencia polo ecolóxico tamén está callando no sector vitivinícola. Segundo Juan Grande, na actualidade o campo reclama unha agricultura máis sustentable. Tamén as novas normas que tenden a retirar moitos compostos químicos do mercado. Non queda outra, porque levamos moitísimos anos usando produtos químicos, co cual os suelos témolos xa moi queimados, entonces temos que volver a regenerar e volver o suelo a como eran fai 100 anos, porque senón que non damos producido. Cada vez hai que usar máis insecticidas, fungicidas, porque as plagas cada vez son máis resistentes. De feito, cada vez se está retirando máis produto do mercado, cada vez o agricultor encontra menos produtos para tratar as enfermedades, co cual está vendo cada vez máis produtos naturales, ecolóxicos, de residuo cero. Entonces, sí, a xente, pues, cada vez que lle falas dun produto ecolóxico ou residuo cero, si se anima a probalos, si hai produtos ecolóxicos que están dando bons resultados. Como explica Juan Grande, todo é cuestión de costume. Un importante cambio que tivo que afrontar o sector foi a exixencia de posuir un carné de aplicador de fitosanitarios para poder achegar estes produtos. A pesar das reticencias iniciais, agora é algo asumido. Ao principio, pues, como todo, a xente era moi reacia e cada vez que lle pedías o carné che decían que non o tiñan ou que eles para o que plantaban que non o sacaban, pero bueno, en cuestión de un par de anos o 90% dos agricultores si o teñen xa. O sea, todos o foron sacando, foron sendo un pouquiño máis accesibles, que ao principio pues, eran moi caros sacar o carné, moitas horas de ir ao cursillo, pero bueno, eso foron facilitando un pouquiño as cousas, e o agricultor sí, agora xa o 90% da xente si o ten, está concienciada que ten que dar o nombre e o carné para poder levar un produto e usalo, e saber usalo, que é o importante. Polo de momento, o viticultor continúa pendente de que os brotes comecen a agromar nas súas parcelas. Será entón o momento de aplicar o primeiro dos tratamentos da campaña, dirixido a evitar a excoriose. Todavía non, eso hai que empezar a brotar a viña, que este ano, polo tempo que estamos tendo, vai brotar antes que o ano pasado. Entonces, cando empecen as primeiras brotacións, si hai que facer un ou dous tratamentos para escoriosis, como Mancozeb 80, sí, pero eso un poquinho máis pa diante, todavía non está brotando. Hai algunhas zonas donde sí se empeza a ver xa pequenos brotes, pero no, moi esporádicamente, todavía non brotou. Porque, como ben explica Juan Grande, o éxito destes tratamentos radica na calidade das aplicacións, non na cantidade de produto que se achegue. A viña é complicada, sobre todo co tempo, o tempo é moi fundamental para os tratamentos e o que se ten que sempre ir fijando no tempo para poder tratar e usar ben o produto, dosificar ben, dalo no momento xusto, a veces non é a cantidade máis de produto que se dea, senón no momento xusto da aplicación. Un bo uso e nada máis. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Dentro dos viños de Rías Baixas, o Albariño e o Rei, unha forza da que xa ninguén dubida nin sequera fora das nosas fronteiras. Un exemplo do seu éxito é a festa do Albariño de Mallorca, unha cita totalmente consolidada e que dende os seus inicios mantén unha forte aposta polo produto de calidade. É un evento consolidado en donde se da a conocer un producto de la tierra que de por sí es fantástico.
no soy una persona que le guste criticar, pero sí soy una persona que me gusta respetar no solamente a las personas, sino a los productos que manejan. Por eso a todos les pido lo que es la calidad. La calidad la tenemos que promocionar sempre. As adegas premiadas recolleron os seus galardóns en Cambados o pasado venres. Na súa 22ª edición que se celebrou no 2018 participaron 38 adegas da denominación de orixe. Tanto dende o Concello como dende a organización do evento fixeron un chamamento ás adegas a participar e asistir para aproveitar o tirón da cita. Que duda cabe que Mallorca, que este año ha recibido 15 millones de turistas, es el sitio ideal para la promoción de un vino que por sí solos, por las bodegas solas, les costaría una millonada hacer esa promoción. Recuerdo que la fiesta del albariño en Mallorca es una fiesta sin ánimo de lucro, absolutamente sin ánimo de lucro. Cantos máis seamos na Festa do Albariño de Mallorca, cantas máis adegas asistamos alá, pois eu creo que é beneficioso para as propias adegas, para o sector. Ali hai un espacio disponible, cada bodega ten unhas instalacións disponibles, gratuitas, e que, pois para que a promoción sexa máis efectiva, pois é recomendable asistir, non viaxar hasta Mallorca, e ali pois van a ter a oportunidade de contactar con moitos distribuidores, co sector. Con cada edición a Festa do Albariño de Mallorca congrega máis público que chega atraído pola calidade e afama dos viños de Rías Baixas. Tamén medra a presenza dos caldos deste selo nos restaurantes. É unha oportunidade moi boa pois para entrar en un mercado que, como decía Antonio Seijas, crece todos os anos, non? En turistas, e turistas internacionales, turistas nacionales. E entón, pois, eu acordo nos primeiros anos, cando íbamos no ano 2015, 2016, e é certo que o albariño xa estaba introducido, pero cada vez esa introducción é moito maior, é dicir, vamos a un restaurante, íbamos a un bar, e xa non só hai un albariño, dos, en algunhas cartas incluso temos 3, 4 albariños, e iso é o resultado do esforzo que están facendo as adegas, que está facendo o sector, e como non da promoción que se fai en Palma. A promoción en Mallorca do viño albariño é unha promoción moi exhaustiva, que se están a promocionar os nosos viños, que ademais están tendo moi boa aceptación por toda a xente turistas que se achegan ali. Como non podería ser de outro xeito, os premios son unha axuda importante á hora de entrar a consolidarse neste importante mercado, algo que non pasa desapercibido para o sector. Nesta 22ª edición, unha adega xa clásica na cita recolleu o primeiro premio, o Señorío de Rubiós. A Asociación de Hoteleiros de Praia de Palma recoñeceuna polo seu viño Manuel de Amaro. En segundo lugar quedou a adega Pedralonga, mentres que o terceiro posto, segundo os catadores, foi para Martín Kodax. Ademais, concedéronse 6 accésits. Para nós é todo un honor e é unha recompensa a todos os traballadores, desde xerencia hasta os traballadores de finca, porque é a recompensa de un bo traballo feito. Entonces é todo un orgullo e, cando chegue a adega co premio estarán todos moi contentos. Un mercado en expansión, moi interesante e polo que o Señorío de Rubiós sempre apostou. Si se había algo de presenza, pero este tipo de premios e este tipo de eventos axudan a crecer máis no mercado. Con moita alegría, evidentemente, foi unha sorpresa que non somos unha bodega moi concursante en ningún sitio. Nos animaron, empuxaron os nosos colaboradores alá en Mallorca e moi ben, moi contentos. Traballamos con unha distribuidora ali que ten boa presencia no mercado mallorquín, sí. Pois é unha porción importante, ben polo movimento que hai, evidentemente polo posicionamento, non? E un escaparate internacional importante, porque Mallorca visita moitísimas nacionalidades, moi interesante. Para nós é toda unha honra recibir este terceiro premio da Festa do Albariño de Mallorca. Estamos todos encantados, sobre todo tendo en conta que Mallorca é un mercado moi importante para a nosa marca. Xa levamos participando nesta festa desde os seus inicios e seguiremoslo facendo porque para nós creemos que é unha boa maneira de promocionar os nosos viños, xa non solamente os nosos a título particular, senón todos os viños Rías Baixas.
Xa hai data para a 23ª edición, o Albariño volverá a ter a súa festa mallorquina o vindeiro 8 de maio. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Eudicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Posiblemente o hashtag Cocido Day será un dos máis repetidos esta fin de semana nas súas redes sociais. O sábado un grupo de bloggers, influencers e persoas vencelladas ao mundo da comunicación conmemorarán o Día Internacional do Cocido cunha completa proposta gastronómica. A nosa idea é desfrutar dun cocido e contalo a través das redes sociais. Esta é a 5ª edición, levanse xa facendo durante 5 anos. Neste caso estamos falando do entorno de Barro Meis, Barro porque eu son original de Barro e Meis porque estaremos na casa de José Luis Vilanova no Nova Vila Design Wine Hotel e o que pretendemos é, dentro dunha xornada na que tamén imos a estar implicando o que é o turismo e a gastronomía, tanto en Meis como en Barro, pois contarlo a todo o mundo. Imos utilizar un hashtag que é o hashtag Cocido Day e a través del poderánse seguir as distintas cousas que imos a facer. Os 10 participantes nesta xornada comezarán o día en Barro. Ali percorrerán un treito polo camiño portugués e achegaránse ata o mirador do Monte de Chan para despois gozar dunha sesión vermú en Casa Bubela. Finalmente será en Nova Vila Wine Design Hotel en Meis, onde gozarán do prato estrela. Para as 2 da tarde viremos ata Nova Vila, aquí donde agora mismo nos encontramos, gracias a José Luis que nos fará de Cicerone, pois acompañarnos polas instalacións, disfrutaremos aquí dos espumosos que ten el de Rías Baixas e o Albariño, tamén da de os Rías Baixas, e despois xa nos meteremos o que se suele decir en materia, neste caso comendo ese cocido, como decimos, coa etiqueta de Cocido Day para poder seguilo nas distintas redes sociais nas que imos a publicar as moitas persoas que vimos aquí, os 10 comensais que neste caso invitei eu a esta mesa, e a través dela pois invitamos a todo o mundo que se una ao Cocido Day porque este é aberto a todo o mundo que queira pode participar no Cocido Day porque está feito a través de redes sociais. Coa listaxe de convidados a degustar este cocido, o que está claro é que o evento non pasará desapercibido en redes sociais. Estas persoas que ademais suman máis de 300.000 seguidores nas redes sociais, estamos falando que o entorno, como podemos ver aquí detrás de min, é maravilloso para poder estar nun sitio fantástico e despois, que máis podemos pedir? O cocido que nos ofrecerá Nova Vila, se ven é un evento moi privado, pois que queres que che conte? Eu agardo que será un magnífico cocido. Os viños da de os Rías Baixas que imos a disfrutar tamén de Nova Vila, tamén nos acompañará algún outro tinto da zona de Rubiós, tamén da de os Rías Baixas, de Señorío de Rubiós,
E, pois, previamente o vermú de Petroni na Casa Ovela, pois eu creo que moito máis non podemos pedir. Para nós é un momento fantástico. O cocido será o protagonista da mesa, pero terá que compartir eloxios cos viños de Rías Baixas, demostrando unha vez máis a súa versatilidade. Nos hai uns anos fixéramos unha cata de tintos da DO Rías Baixas e particularmente a min apasionan os tintos da DO Rías Baixas, apasionan tanto os caíños como os sousón, como os padeiro, é dicir, todos esos viños. Esos viños imos a probalos aquí, como che digo, da DO Rías Baixas de Señorío de Rubiós, pero imos a facer algo tamén distinto e é poder maridar o cocido co espumoso que ten Nova Vila. É algo totalmente distinto, é un viño con burbulla, é un viño para tamén disfrutar e, como non, do albariño tamén de Nova Vila, porque quen dixo que non se pode tomar con un cocido un bo viño blanco da DO Rías Baixas? Pois eu creo que moito máis non se pode pedir. E un pouquiño antes, como decimos, imos tamén a probar ese vermú San Petroni que está feito tamén con albariño, co cal eu penso que se algo facemos vai ser catar viños, tomar un bo cocido, estar nun entorno, ou neste caso en dous, porque facemos en Barra en Meis, pero en concreto o cocido en Nova Vila, un entorno fantástico. Penso que o único que podemos é estar moi contentos do día que imos a pasar na xornada do sábado. José Luis Vilanova tampouco dubida de que os viños de Rías Baixas estarán á altura deste reto, regando o hashtag cocido de EI cunha interesante maridaxe. Eu creo que un espumoso, en este caso como é o noso rosao, que está elaborado a partir de variedades tintas como pode ser o caíño, o espadeiro e tamén con un porcentaxe pequeno de sousón, xa digo, son variedades tintas, eu creo que é unha combinación e unha maridaxe moi interesante. Non creo que encaixe mal con un cocido, sino todo o contrario. Sabes que o cocido ten unha sinfonía de sabores moi interesantes, entón, seguramente cada unhas partes do cocido iralle mellor que outras, pero eu creo que vai a maridar moi ben. Despois, os albariños, como ben sabedes, hai unha tendencia a albariño xa con certa crianza. Intentaremos, pois eso, maridar con un albariño xa un poquinho máis bello. Eu creo que tamén pode caixar con algunhas partes tamén do cocido. E despois tamén lle sumamos un tinto de Rías Baixas. Eu creo que con esos tres viños, eu creo que vamos a facer un menú moi interesante, moi completo, moi adaptado. E seguramente algunha das variedades iralle mellor a cada unha das partes do cocido. Eu penso que, bueno, vai a ser unha xornada interesante. O responsable de Nova Vila Wine Design Hotel e un dos anfitrións desta xornada quixo agradecer a iniciativa do Cocido Day, destacando o importante papel que estas propostas xogan na desestacionalización do turismo. Agradecer a bloggers, influencers que hayan prescrito Nova Vila e sobre todo que fan visualizar unha serie de estabelecimentos fora das épocas estivales con un algo singular como pode ser o cocido tan noso, tan propio da época, non? Esta é unha alternativa moi interesante porque a forma de desestacionalizar é esta. Influencers, prescriptores, xornalistas do mundo do turismo, pois o que fan é dar cabida a establecimientos que participan en esa actividade para que fora das estacións onde temos máis turistas, pois poda dar a conocer, oye, temos un prato moi interesante que é o cocido, é un prato que nos significa, como pode ser outros, como pode ser a lamprea, como pode ser outros pratos tremendamente singulares. Bueno, é unha forma de atraer fora da época na que estamos ahora en marzo, fora da estación veraniega que cando nós recibimos moito máis afluentes, pois dar a conocer eso, un plato moi noso, moi do territorio, moi estacional. Para mí que é unha fórmula. Bueno, temos que agradecer a esta serie de personas que fagan esta divulgación da nosa gastronomía e dos nosos establecimientos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas,
¿Comprendes? Cultivos SIN, con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Se queres que os ratos non volvan, dalle o mellor cebo. Cebo Premium. É tan saboroso que non se cansan de comer. É moi superior ao resto de raticidas do mercado. Nova gama, máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Cebo Premium. E non volven. Elimínaos se ti queres, distribuído por Soaga. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pioneiro Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Euvicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista.